Veciños de Arcos denuncian a situación que sofren nas súas vivendas por problemas do suministro de auga. Un grupo de veciños de Arcos denuncia a situación que sofren nas súas vivendas por problemas co suministro de auga dende fai moito tempo. Aseguran falta de presión e caudal nas súas instalacións dende hai arredor de 6 meses debido a unha suposta rotura a que a empresa Aquagest non lle pon solución. Aquí temos problemas sempre ca auga, forza de auga ou roturas a cada tanto. Cal credes que é o problema neste caso? Pois é que non sabemos cal é o problema é que sabemos que viñeron marcar, viñeron a arreglar ali despois dun ano, e aquí sí, pero non hai o sea, non veñen. E a quen vos afecta isto principalmente? Afectanos aos 3 veciños porque non temos caudal de auga. De feito, a lavadora moitas veces hai que poñer 2 veces porque non sale a roupa mal lavada. E iso xa non nos estamos pagando un servicio que queremos ter. A portavoz dos veciños indica que xa fixeron reclamacións á empresa a través do Concello en numerosas ocasións e a resposta non se materializa en actos. Xa non hai maneira, a min constame de que lle mandei que falei cun concellal, mandoulle un audio diante miña, eu vin o audio e mandoullo e nada. Aquí o meu veciño falou tamén con eles, o meu veciño tamén Pepe tamén falou con eles, pero aquí non aparece ninguén.